Seguimos aínda a punto de empezar o mes de abril, seguimos tamén sin os orzamentos de 2018, é verdad que se está traballando neles, pero tamén é verdad que se deberían ter presentado hai 3 meses porque vimos precisamente de non telos en 2017. Entón, este é un claro exemplo da falta de iniciativa. Se ven a formación rianxeira amosase crítica coa falta de dilixencia á hora de aprobar o documento máis importante para a acción municipal, si recoñecen a boa xestión do Executivo no día a día. Pola contra, botan en falla o desenvolvemento de 4 grandes proxectos de vital relevancia para o municipio. Estamos referindo ao Pexón, estamos referindo ao contrato de concesión ou a reversión para o público do servicio de saneamento e abastecemento de auga, estamos nos referindo ao tema da concesión do mantemento eléctrico e estamos nos referindo á concesión da recollida do lixo. Consideran que estes temas, que xa estaban sobre a mesa ao principio da legislatura, deberían ser prioritarios e figurar ao mesmo nivel que outras actuacións das áreas de cultura e deportes, con gran índice de dinamización. Hai outras áreas estrella, deportes, cultura, son áreas estrella que se funcionaban ben, pois quizá funcionan mellor. Non nos doen prendas en dicilo, pero tamén é verdad que eran xa 2 áreas que funcionaban moi ben cos gobernos do PSOE. Entonces, en todo caso, non nos podemos escudar en unhas áreas que funcionan ben, en seguir traballando en eses aspectos para non sacar adiante outros.